¿Qué soy o qué quiero? No, pero no soy. Tengo una trayectoria política, no concilio de barco. Yo fui un portavoz 4 años en la Diputación Provincial. Eso voy a decir una pequeña cosa. Una, dos logros que fixemos o que se fixeron en aquella legislatura. Hubo un plan de instalaciones deportivas para la provincia de Orense que en principio asignaron a Dirección General de Deportes y a Diputación. E todos os proxectos de instalacións deportivas que presentaron os alcaldes do Partido Socialista se meteron nese proxecto. E deso encargueime eu precisamente como portavoz. Lógicamente, porque a miña obriga é resolver problemas. Daquela era resolver os problemas dos concellos que querían ter mellores instalacións deportivas. E se conseguiron, e se fixeron. Se fixeron despois, na legislatura seguinte, eu xa non estaba, pero daba igual. Cando o momento importante foi o momento de aprobar en pleno o plan de instalacións deportivas da provincia de Orense. E despois foi tú, vicepresidente da Federación Galega de Municipios e Provincias. E sendo vicepresidente, estando na oposición, foi cando Montoro aprobou a Lei de Sostenibilidade